Basada en un texto de Vidal Bolaño y dirigida por Xulio Lago, As actas escuras, está ambientada en la Compostela de finales del siglo XIX. A obra realmente merece, decir, a obra está feita casi en formato cinematográfico, bueno, como solía traballar Roberto Vidal Bolaño. Son moitas escenas, todas misturadas moi rápidas, o sea, inda que a obra é unha obra dunha duración pois considerable, se fai moi áxil, non? La obra se representará en el Teatro Principal sábado y domingo. Somos 14 actores e a obra trata da ocultación da verdade. Realmente, en ningún momento se poñen en cuestión se están ou non os restos do apóstolo, nin tan siquiera queremos facer un discurso demagogo sobre a historia. Simplemente contamos unha historia que é ficción, punto. Tives unha historia de conflicto sobre a ocultación da verdade, como decía Ricardo, pero sí que hai un traballo moi bo por parte da dirección de que cada personaxe teña a súa historia, o seu pequeno conflicto, e iso enriquece moitísimo o texto e o que dinamiza.